Pouco queda, por non decir nada, das 4 casas que estaban situadas nestes solares do barrio de Zaquín en Chantada. Dende o pasado martes, as máquinas traballan no derrubo das vivendas. O Concello é quen leva a cabo esta acción. Sobre as casas había unha orde de derrubo polo abandono e mal estado no que se atopaban, e que supuñan un perigo para os veciños que circulaban pola zona. Primeiro pola seguridade da propia cidadanía, de quen circule por... Neste caso, hai uns camiños ali de servidumbre que aparentemente non pasaba nadie por ali, que incluso agora xa os terrenos non se traballaban como se traballaban antes, non? Pero imagínate, casas no medio rural que estén á beira dunha pista ou dun camiño onde circulan coches e persoas e que ocurra algunha cousa destas, que lle caiga parte dunha parede ou parte dun aleiro ou que sea. Era un tema que se viña a tratar desde fai bastante tempo. Era unha situación máis que nada de estética, non? Que aquilo quedaba mal na entrada de Chantada, unha serie de casas ali que non estaban habitadas desde fai moito tempo, algunhas delas caendo incluso, e que, aparte disso, hai unha sentencia que obliga a que o Concello actúe e derribe este tipo de edificacións que ali estaban. Empezámoslo a facer fai 2 ou 3 días, e que me parece que se está a terminar. Casas de propiedade privada, polo que o Concello lles pasará a factura dos traballos de derrubo levados a cabo. Si efectivamente o Concello encárgase de contratar e de facer o vaciado de toda aquela zona e despois poñerse de acordo e remitirlle aos propietarios a cuantía do derribo. Porque canto pode sumar? En principio tampouco é tanto, pasounos o presuposto da empresa que o está a facer, pode estar entre os 4.000 e algo, 5.000 euros con todos os gastos que son necesarios para facer a operación. Demolicións que se poden estender a outras vivendas de Chantada que se atopen en abandono extremo e con posibilidade de derrubo e perigosidade para os cidadáns. Si empezamos a facer un percorrido por todo Chantada, que nestes intres, desde fai un tempo, o Concello é un pouco responsable subsidiario de todas aquelas casas que estén abandonadas e que incluso sean un pouco, teñan certa peligrosidade para quen poda pasar ao lado delas. Indudablemente o Concello ten que comunicarlle aos propietarios a situación das mesmas, que os propios propietarios eleven o seu derribo ou o seu decentamento nun tempo prudencial, e se así non se fixera, sería o Ayuntamiento na mesma situación que se está facendo agora, por facer o derribo e cargarlle aos propietarios a cuantía do coste que ten o propio derribo.